Milleiros de povos en todo o planeta loitan pola defensa e desenvolvemento das súas linguas. Ademais do portugués, cerca de 23 etnias indíxenas da rexión da Cabeza do Caxogo, no nordeste do Amazonas, falan máis de 19 linguas. Das 6.000 linguas do mundo, 2.000 falanse en África. Todas as linguas teñen cada un seu problema, pero de cada problema nace unha solución. En África hai linguas que nunca se escribiron, e algunhas aínda non teñen nome. Pero isto xa desencadeou unha iniciativa científica para coas novas tecnoloxías, gravalas, escribilas, estudalas e salvalas. En Yucatán aumenta o número dos que din que xa falan ben o maia. E os gobernos de 3 estados mexicanos queren que o maia sexa a segunda lingua oficial. Nenos de 14 comunidades indígenas Pech do departamento do Lancho, en Honduras, están sendo protagonistas do rescate e valorización da súa lingua materna, o Pech, grazas a un ensino bilingüe en español e Pech. En Guatemala lanzouse un portal educativo bilingüe School, en español e en quiché, considerado o idioma franco dos maias. Detrás da ecoloxía lingüística está o respeto polo home de carne e oso. Por iso, os boticarios de Macedonia estudarán a lingua de signos para que en cada municipio haxa unha ou dúas boticas capaces de atender as persoas xordas. Por iso, nin sempre, a lingua internacional que hai no horizonte é a mesma. Os países da rexión dos Grandes Lagos adotarán próximamente o suajili como lingua oficial. Hai veces en que a economía acaba exixindo respecto ás linguas. China inicia o apoio a unha lingua que antes reprimía, o Hokkien, un idioma que se fala en Taiwán e en moitas comunidades chinesas do sueste asiático, incluído Singapur. En Yunnan, rexión chinesa que extrema con Laos, Myanmar e Vietnam, o goberno local exíxelles agora aos funcionarios que aprendan 5 linguas estranxeiras para mellorar as relacións cos veciños do sueste asiático. Unha concepción moderna do turismo inclúe entre os atractivos a lingua do país que se visita. Nas Olimpíadas de Barcelona, Cataluña editou un dicionario de peto que traducen a 7 idiomas, palabras e frases elementais do catalán. Tamén se fixo despois dendo galego, e faino agora o Concello de San Sebastián dendo o euskera. É bo que da visita a un país traíamos como lembranza media dúcia de palabras da lingua propia dese país. Nada decorará mellor a nosa memoria. Ben falado. Comémolas no outono. Castañas. Os triciclos teñen 3. Rodas. Chover miudiño, eh? O rolla. Ves como sabes. Como ven, todo mundo traballa por conservar e desenvolver a súa lingua. Sería máis bonito un mundo no que só houvese un tipo de paxar, un tipo de peixe, un tipo de flor, un tipo de árbore. Non. Sería máis agradable un mundo todos nós vestindo igual, comendo igual, vivindo en casas idénticas, co mesmo horario, o mesmo oficio, o mesmo tipo de coche, o mesmo lugar de vacacións. Non. A variedade é un prazer, pero é tamén unha necesidade. A un mundo no que só se falase en media dúcia de linguas, só se podería chegar con moita crueldade, e o resultado final sería feo, antipático e inútil, porque a variedade acabaría reaparecendo. Por iso, milleiros de povos en todo o mundo, cada un a súa maneira, tratan de desenvolver a súa lingua. E nos sentimos aquí na Caluga o alento destes povos que soñan o mesmo soño que nós soñamos. Este esforzo mundial de ecoloxía lingüística é lexítimo e busca construir un mundo máis agradable, porque a variedade é un prazer, pero tamén unha necesidade. Abor.